Radio A Burela, 107.7 FM. A esta hora comeza en Radio Burela, en Cuac FM da Coruña, en la Radio Piratona de Vigo, Grandes Voces do Noso Mundo. Un programa de Marco Pereira coa colaboración de Silvera Vicente de Oliveira. Cantos na maré, sons da nosa fala. Cantos na maré, son cantos e máis nada. Moi boa tarde, amigas e amigos. Benvidas e benvidos a esta ponte musical entre os países de raiz galega. Agora mesmo começa o programa da música da nossa terra, a de Portugal, a brasileira ou a de qualquer dos países africanos aonde chegou o nosso idioma. Passe conosco esta hora de música e palavra. De 7 a 8 os venres, en Radio Burela, chegan as entrevistas, chega a música, chegan as grandes voces do noso mundo. Música e palabra no programa de diálogo musical entre as nosas grandes voces. Comezamos a 46ª emisión. Terras de areas, o Atlántico a bañar, os sols da nosa fala e lelele, ai lelele, ai lelele, ai cantos na maré. Reciba un cordial saúdo de quen lles fala aos micros Marco Pereira Oliveira e hoxe Edilso Sánchez, que Silvera hoxe non poido estar con nós, e como sempre os mandos da nave Matías Nicieza. Estás escoitando Radio Piratona 106.1, emitindo dende Algalá. Como xa sabedes, hai 2 días celebrouse o Día Internacional da Muller Traballadora. Por iso me dedicas unha canción. Exacto, unha canción con título e longo, Hemisferios, 8 mulleres, 8 voces, 8 de marzo. A Deputación da Coruña celebrou o Día Internacional das Mulleres, con proxecto que pon en común a creatividade de 8 das máis recoñecidas voces da nosa música: Uxía, Pelocha, Alba María, Belén Taíes, Uxía Pedreira, Silva Penede, Sonia Lemendicivi e Carmen Rey. Essas voces de diferentes geracións e estilos unironse nun tema musical que busca celebrar desde o orgullo, a emoción, a bondade de loitar e de avanzar na igualdade de género para unha sociedade máis justa e mellor. Nos hemisferios, nos teus ollos de século XXI, deivaremos as penas, botaremos moedas, e que importa que saia cara ou cruz. E que levas as cancións nas costas e transportas o lume do sol pó. Eu cando vou contigo, prende o que digo, non necesito máis calor. Abre os botóns da risa e camiña cara adiante. Déixame ir contándoche como fago medrar luas menguantes. Déixame ir contándoche como fago medrar. Somos a liña do tempo, non precisamos espera de beber hasta chuvia para que medre a primavera. Déixame un pouco de alento, pon toda a forza que teñas en derrachar os
silencio para sairmos polas fendas. Convertendo en río camiñar, deixa atrás a tristura que atas noites máis duras gardan algo do azul forte do mar. Coñecemos a color do vento e a luz que latexa no amencer, e teremos os fíos para sandar este frío que mantemos escravo baixo a pel. Ti veraste libre viva para pintar na auga, só fai falta quedarmos a deriva. Para pintar na auga, só fai falta quedar. Somos a liña do tempo, non precisamos esperar de beber hasta chuvia para que llegue a primavera. Déxame un pouco de alento, toda a forza que tens, de rachar o silencio, para sairmos polas velas. Somos a liña do tempo, non precisamos esperar de beber esta chuvia para que llegue a primavera. Déxame un pouco de alento, toda a forza que teñas, de rachar o silencio, para sairmos polas velas. Hemisferios era o título da canción de 8 das grandes voces femininas da música galega. Com ela celebramos o Dia Internacional da Mulher Trabalhadora. E continuamos con celebracións, porque hoxe, 10 de marzo, é o Día da Clase Obreira Galega. Agora tomo sol, pero hasta agora traballei 50 anos sin sosego. Comín o pan suando día a día, suando día a día nun laboral arreo. Gastei o tempo co xornal dos sábados, paso a primavera e o inverno. Dinlle o patrón a flor do meu esforzo e a miña mocedade nada teño. O patrón está rico, a miña conta, eu a súa estou bello. Ben pensado patrón, todo me debe, eu non lle debo, eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo.
espero. Ben pensado patrón, todo me debe, eu non lle debo, nin siquiera este sol que agora tomo, mentras o tomo, espero. Era a voz de Pucho Boedo, a canción que dedicamos a todas as persoas asalariadas, moi especialmente para os da miña familia. E fago miñas as túas palabras e tamén para a miña, tamén lle dedico esta música tamén para a miña familia. E tamén para a xente do mar. Ser libre un día no confín no bravo mar, do que vivir toda a vida preso, escravo e acalado. Ciudades, hei de pasar a cantar, traguendo na mau dereita a espada da libertad. Como se un navío entrase de súpeto na ciudad, traguendo a voar no mástil, bandeiras de libertad. Hei pasar polos lugares, como vento na area, abrir todas as ventanas, pues escravitude acabar.
Fuxan os ventos interpretaban Meu amor é mariñeiro, un poema de poeta portugués Manuel Alegre. E de Fuxan os ventos pasamos a Sofía Espiñeira, con quen falaremos dentro duns minutos. Escoitámola cantando A vida contemplativa. Que flota nas alturas e non logra pisar terra firme. Xira entre as nubes de cor violeta cando o sol marchou e a lúa sube. E pregúntome cando parará esta viaxe que non volve. Vai que ascende sen querer baixar. E pregúntome ás veces se o flotar é natural ou é se máis un modo de escapar. Oxe dá igual, un café con canela ao mediodía, un cigarro máis para esfumarme, unhas raiolas de sol, quizás un toque de guitarra, unha canción. E o tempo escorrega mentre os dedos sen dicirme que pasou. Oxe cansouse de avisar co seu tic-tac que xa marchou do seu corpo hermético de brazos de metal. Pra non esquecer escribo outra lista de cousas que facer, moito máis linda e ordenada que a que ainda non tachei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Ai, a vida contemplativa, ai, burbulla de xabón, ai, a vida contemplativa que me embruxa, que me embriaga, que me enamora, que me alboriza. Oxe dá igual, un paseo polo parque, unha fala, un avión, unha cometa no ceo, flores naquel balcón. E miro as estrelas cando non está Lorenzo alumando meu sillón. E a lúa xa volve encher, xa foi, pasou un mes, xa cambiou a estación e eu sigo aquí, sempre coa mesma canción. Pra non esquecer escribo outra lista de cousas que facer, moito máis linda e ordenada que a que ainda non tachei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Ai, a vida contemplativa, ai, burbulla de xabón, ai, a vida contemplativa que me embruxa, que me embriaga, que me enamora, que me alboriza. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Radio Burela, 107.7 FM. 7:20. Estamos listos, Marco? Estamos listos. Matías, ponnos a música de Yara da Silva porque chega o momento da conversa coas estrelas. Chega o Deixe Falar. Deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem, deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem. Sofía Espiñeira, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Antes de nada, quero presentarche ao noso contertulio Edilson Sánchez. Adiante, Edilson. Boa tarde, Sofía. Hola, boa tarde. É un prazer falar contigo.
Igualmente. Ben, Sofía, hai 2 días estiveche na Mariña. Contanos como che foi e onde estiveche. Pois a verdade é que foi moi ben, nunca estivera aínda pola Mariña, tan cara ao norte. Pois estiven pola Mariña no instituto cos adolescentes, algún curso de 13 e 14 anos. E logo tamén estive pola tarde presentando o disco no Conservatorio de Música. E que tal co público adolescente? Pois a verdade é que moi ben, sorprendida, a verdade, sorprendida do ben que responderon. Ben, queremos que nos fales do primeiro disco. Do primeiro disco, sí. Claro, espera, perdón, que estou na carretera. Nada, non te preocupes. De mover o coche, porque estou de camiño a un concerto. Pois nada, o primeiro disco moi ben, levou un ano xa facendo concertos, a verdade é que moi contenta do traballo, e aprendendo, vendo como responde a xente, moi satisfeita, a verdade. E como se titula os discos? O disco titúlase Alá onde agroman as ervas. E onde o gravache? Gravei o disco en Coruña, foi unha grabación que foi froito de ter gañado o segundo certame de canción de autor que organizou o Concello de Teo. Entón a grabación xa estaba prevista ali en Coruña, nun estudio que se chama Gourmet Sound. Este disco foi grabado con colaboración de outros artistas ou non? Sí, no disco, me gustábame, non? Xa cando compoñía as cancións había algunhas que xa me pedían certos instrumentos. Entón, a hora de gravar, pois sí que fun falando con músicos, sí hai colaboracións. Cada un dos temas ten unha ou dúas colaboracións de músicos diferentes. Antes fixeche mención ao concurso que gañache. Contanos como foi a experiencia. Pois moi ben, pois iso un pouco foi o que me puxou, non, agora a estar xa máis metida na música, porque, eu ata ese momento, antes de presentarme ao concurso, pois tiña os meus temas dende había anos, cantaba, pero nun espazo máis íntimo, non? Entre amigos, algunha vez en algún local pequeniño, pero pouca cousa. Entón, pois, o ter presentado 2 temas ao concurso, gañar e a posibilidade de gravar o disco, pois sí que me fixo pois replantexarme poder adicarme tamén á música, non? Foi unha experiencia moi bonita. De que son as letras e as músicas? De que son as letras? Pois, un pouco de todo, non? Según o que eu vou vivindo, non? Na miña cotidianidade, pois van saindo temas que me interesan, non? Temáticas a nivel social ou sentimentos polos que vou pasando, non? Polos que a vida me vai levando. Entón, de aí saen as temáticas das cancións, non? Dunha realidade miña e do meu entorno. Antes de gravar o disco, xa tiveche moitas experiencias de actuacións en directo? Pois non, pouquiña cousa. Antes de gravar o disco, pois eso, é algo moito máis íntimo, e sí que fora un par de veces a un local, a un bar que hai por ali, por Palas de Rei, que, levaban uns amigos, e sí que toquei para un público, pero era bastante familiar, o tiña como algo bastante familiar. E como foi a acollida do disco? Pois a acollida do disco, a verdade é que moi boa. Iso, levou un ano xa facendo concertos, e a verdade é que en cada lugar por onde pasei tiven moi boas experiencias, non? A xente sempre a sentí moi cerca, que enseguida conectaba co que dicían as cancións, coa miña persoa tamén. Entón sentíme moi a gusto, e eu creo que está gustando moito. E que opcións hai para comprarlo? Onde se pode mercar? Pois polo de agora, pois nos propios concertos, por suposto,
Estou nesas un pouco, non? Espallando o disco, pero polo momento está en Pontevedra, na Librería Paz, está en Ferrol, na Fundación Artabria, está en Boiro, na Librería Espazo Lector Nobel. E, bueno, quédanme así como levalo a máis lugares, pero nesas estou. Na páxina web sempre teño actualizado eses puntos de venda. Agora estás traballando en novos proxectos. Sí, sempre intento ter algo entre mans. O máis inmediato así que estou a facer é unha nova proposta xunto cunha compañeira e amiga que se chama Marta Ortiz, que é da compañía A Tropa de Trapo. Ela é contacontos, xa levan moitos anos coa compañía. Decidimos facer un espectáculo conxunto que estamos facendo aínda, que esperamos que saia despois do verán. É un espectáculo onde ela vai contar historias, eu vou cantar, e vai ser todo en clave femenina. Nos van a ser historias de vida de mulleres onde haberá cancións miñas e contos dela, non? Estamos aí cun espectáculo que se chamará Matrioscas. Fuchi algunha vez aos cantos na Maré? Non, nunca fui, non. Non te gostaría? Pois sí, a verdade é que estaría moi ben, por suposto. Eu estou desexando ir a onde faga falta, sí, claro. Sofía, estamos chegando ao final da entrevista, mais queremos facerche dúas preguntas relacionadas. Primeiro, queremos que nos digas cales son as túas referencias musicais de calquera das músicas do noso mundo. Adiante. Pois referencias musicais así en xeral, difícil de contestar, porque, bueno, para empezar non escoito un montón de música, son un pouco rara neso. Pero, bueno, pois as referencias que teño dende pequena, dende a música que escoitaban meus pais, non? Que estaba dende Juan Luis Guerra, Gloria Estefan, bueno, rock, Pink Floyd, Beatles, Queen, Led Zeppelin, tamén cantautores como, bueno, Silvio Rodríguez, así moi... E despois, máis adiante, pois fun escoitando cada vez máis música daqui, galega, pois eso, Luarna Lubre, Auxía, bueno, toda a música galega e tradicional tamén, non? E sempre eu creo que me influenciei moito, sobre todo a partir dese momento das músicas tradicionais de cada lugar, non? Tanto no sur o flamenco, logo hai un grupo que me encantou que se chama Coetus, que é de percusión de músicas, bueno, de toda a península, e un pouco a música de raíz dos lugares, dos povos, encántame, e creo que é o que máis me influencia quizáis a hora de compoñer, non sei, non sabería dicir. En relación coa pregunta anterior, a todas as persoas que pasan polo noso programa, pois pedimoslle que nos fagan media dúcia de recomendacións de grandes voces do noso mundo, é dicir, neste mundo da música cantada. Vale, pois entón, a ver, mira, vos recomendar a Xavier Díaz, que outro día ia escoitando o novo disco no coche da miña nai, encantoume, pareceme moi bonita a súa voz, gústame moito o que fai. Tamén vos recomendo a Blues do País, que bueno, moi polo desenfadado que é, por como transformaron o blues ao modo galego, non? Tamén vos recomendo a Mercedes Peón, que xusto a vin outro día na festa de Arzúa. Bueno, ten unha presencia no escenario que me parece moi interesante, moi personal. Que vos recomendo máis? Que me quedan 3, non? Recomendo vos a unha cantante que me gusta moitísimo, portuguesa, que é de Olinda. Esa, bueno, gustame moito a súa voz e a música que fai. Recomendo vos a
a Mayra Andrade tamén, que a teño escoitado moito, antes non o dixen nas influencias, que penso que é de Cabo Verde. Eu tamén son de aí, Eu son de Cabo Verde. Ah, sí? Pois mira que ben, gustame moito a música dali tamén. E me queda unha recomendación, sí, e vos vou a recomendar o disco que teño agora mismo no coche estes últimos días, que son As Boubas, que teñen un disco que se chama Vinculeiras, agora que acaban de sacar, e que, bueno, xa é un disco só de voz e pandeireta, pero que me parece impresionante, que só coa voz e pandeireta, vamos, te atrape desta maneira, me encantan. Te recomendo que escoita a música dunha cantora que se chama Nancy Beira, Lura, ten unha voz moi preciosa. Ah, sí? Sí. Pois teño que escoitar logo. Ben, Sofía, moitísimas grazas polo privilexio desta conversa. Moitísimas gracias a vos, gracias. Deixámoste coa túa música. Perfecto. Hasta loguiño. Hasta logo. Hoxe camiñamos xuntas polo noso lar, esta terra nosa que acolle como unha nai, e a chuva que orballa agarima as nosas mans, que construen soños os ondas do mar. Hoxe temos voz para dicir non a quen nos queira censurar. Hoxe somos moitas as que non queremos que nos digan por onde camiñar. Xentiña brilante, que tengas estrelas nos seus ollos acollidas, ollada infinita, co brilo da choiva, coa vontade cara adiante. Hey, le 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 le, hey, le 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 le, hey, le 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 le, hey, le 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 le. Hoxe loitaremos co facer das nosas mans, co berro valente da que nunca calará, co latexo forte dos pasos o camiñar, co sorriso ledo nos beizos e no ollar. Hoxe temos voz para gritar forte a nosa vida e nosa. Hoxe somos moitos os que non queremos que nos digan por onde camiñar. Xentiña brilante, que tengas estrelas nos seus ollos acollidas, ollada infinita, co brilo da choiva, coa vontade cara adiante. Hey, le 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 le, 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 hey, le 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 le, hey
Hey, le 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 le. Hey, le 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 le. Estamos escoitando Grandes Voces do Noso Mundo en Radio Burela. 8:25. Continuamos co desenvolvemento do noso programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. Depois de termos escuitado en directo as palabras de Sofía Espiñeira, agora é o momento de outras palabras amigas. Gabriel, boa tarde, benvido de novo ao estudio de Radio Burela. Benvido ás grandes voces do noso mundo. Boa tarde, Marco Edilson. Boa tarde a toda a equipa do Grandes Voces e moitas grazas por me permitirdes acompañarvos desde o estudio de Radio Burela unha vez máis. Ben, sabes que as portas están abertas para ti, así que ven sempre que queiras. Moitas grazas. Ben, contanos, cal é a túa petición de hoxe?
Hoxe aproveitei que é venres para coñecer un pouco mellor o centro desta fantástica vila de Burela e tiven a sorte de encontrar varios dos nosos alumnos, así distraer e divertir un pouquiño polo centro. Así que lles vou dedicar unha canción. A ver, tal. Ángelo César, de Rosario Firmino, mellor coñecido como Bossa e Si, é un cantante de rap portugués de orixe caboverdiana. A súa canción Sexta-feira, crítica coas condicións laborais do pobo traballador, pareceme moi acaída para este día da clase obreira galega. Boa fin de semana para todos vos, relaxado vos canto poidades, que sei que tivestes exames esta semana, non vos esquezades de repasar un pouquiño que non vos fai mal. Pois adiante entón coa música. Tantos anos a estudar para acabar desempregado, ou num emprego da treta, mal paga e receber uma gorjeta que chamam salário. Não tirei o curso superior de otário. Não é falta de empenho, querem que aperte o cinto mas nem calças tenha. Ainda ao mês vai a meio, já eu estou aflito. Ao meio fazias-me era rica em vez de bonito. É sexta-feira, yeah. Suei a semana inteira, yeah. No bolso não trago um tostão. Alguém me arranja emprego bom, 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 bom. Já. Eu desenterro o país, o povo aguenta, mas qualquer dia a bolha rebenta. De boca em boca nas redes sociais ouvem-se verdades que não vêem nos jornais. Ter carro é impossível, tive que vender para ter combustível. Tenho pasta que ris, mas hoje estão em greve. Preciso de boleia, alguém que me leve. É sexta-feira, yeah. Suei a semana inteira, yeah. No bolso não trago um tostão. Alguém me arranja emprego bom, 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 bom. Já. É sexta-feira, yeah. Quero ir para a brincadeira, yeah. Mas eu não tenho um tostão. Alguém me arranja emprego bom, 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 bom. Já. Basta ser honesto e eu aceito propostas. Os cotas já me querem ver pelas costas. Onde vou arranjar dinheiro para uma renda? Não tenho condições nem para alugar uma tenda. E os bancos só emprestam a quem não precisa. A mim nem me emprestam para mudar de camisa. Vou jogar Euro Milhões a ver se acabo em guiço. Vou já tratar disso. É sexta-feira, yeah. Suei a semana inteira, yeah. No bolso não trago um tostão. Alguém me arranja emprego bom, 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 bom. Já. É sexta-feira, yeah. Quero ir para a brincadeira, yeah. Mas eu não tenho um tostão. Alguém me arranja emprego bom, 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 bom. Já. Bom, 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 bom. Já. Tem que ser bom. Se quieres hacer radio, vas a tener que subir a Cuac, a radio más diversa que las poderás topar. Aquí lo que te quieras por la radio poderás contar. En Cuac. Además en la radio no ten rival. Si quieres hacer radio, vas a tener que subir a Cuac. 103.4. Para toda a audiência que nos escuta através de Quack FM e Rádio Piratona, emissoras amigas, vai a música transfronteiriça. Adiante coa Rosalinda de Fausto. Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar.
que a areia de ontem está cheinha de alcatrão. As dunas de vento batidas são de plástico e carvão e cheiram mal como avenidas. Vieram para aqui fugidas a lama a putrefação. As aves já voam feridas e outras caem ao chão. Mas na verdade a Rosalinda, nas fábricas que ali vês, o operário respira ainda, envenenado a desmaiar. O que mais há, gastar ideias. Pois os que mandam no mundo só vivem querendo ganhar, mesmo matando aquele que morrendo vive a trabalhar. Tem cuidado, Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. E em Ferrela para Peniche vão fazer uma central que para alguns é nuclear, mas para muitos é mortal. Os peixes hão de vir à mão, um doente, outro sem vida, não tem vida o pescador. Morre o sábio e o salmão, isto é civilização. Assim falou um senhor, tem cuidado, Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Soava a música de Fausto, a Rosalinda. E de Fausto a outra voz masculina, desta vez galega. Unha recomendación de Rocío Castro Tarrío, a cal entrevistamos a semana pasada. Tatán Chapeu, que vai estar na Casa das Crechas com motivo do 30º aniversário. Séntase na cabeceira e non deixa de rillar, de sobremesa manises e volver a comezar. A familia xa está farta e queren a enterrar, mas a nona é resistente e non nos quere deixar. A nona come, a nona manja, a nona bebe sen parar, a nona enche a súa barriga con chourizo e máis co pan. Come na mesa e no cuarto, come sentada e de pé, come quente e come frío, e de sobremesa ten. Traballan todos pra nona e teñense que empeñar, non hai cardiños que lles cheguen pra podela alimentar. A nona come, a nona manja, a nona bebe sen parar, a nona enche a súa barriga con chourizo e máis co pan. O sea, nona vai de enterro do último familiar, leva flores, vainas comendo, porque non aguanta máis. Pobre nona, pobre aboa, que na vai alimentar, queda soa na súa casa, que na vai a consolar.
música de Tatán Cuña no programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. 46ª semana en antena. Estábamos en Santiago de Compostela e desde ali saltamos a Cabo Verde e a Guiné. Recuperamos a voz dunha grande, de Nancy Vieira. Un dos seus temas máis lindos, Mailén. Cria limo na mojado, ter aranha na seco, arco na parede, cio na comera, água na coco, a milhi sentado tá esperou. Já cá trocado figura, bandeiras tande, ravinas calcetado, teto capela jandeira, aliança de abadedinho, a milhi sentado tá esperou. Já cria raiz na quadrado, casamento boi com capa, espada pra tornar a mula, oráculo já cumpre, a boca casa. A milhi sentado tá esperou. Mamba, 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 fica assim. Mamba, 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 fica assim. Mamba, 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 fica assim. Mamba, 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 fica assim. Cria limo na mojado, ter aranha na serra, arco na parede, cio na comera, água na coco, a milhi sentado tá esperou. Já cá trocado figura, bandeiras também, ravinas calcetado, teto capela jandeira, aliança de abadedinho, a milhi sentado tá esperou. Já cria raiz na quadrado, casamento goi com capa, espada e pra tornar a mula, oráculo já cumpre, a boca casa. A milhi sentado tá esperou. Mamba, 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 fica assim. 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 Era Nancy Vieira, grande voz do nosso mundo. É de uma grande voz do nosso mundo a outra grande voz do nosso mundo. Agora é o momento de Aline Frazão, a cantora angolana que vai atuar dentro de uma hora na Casa das Crechas em Santiago de Compostela. Vem
modesta, mas detesta barulho à toa. Tão linda que magoa, essa canção que soa. Nossa pele se empresta na dança da nossa festa. Nossa festa é na rua, dançando se flutua. Nossa lua é modesta, mas detesta barulho à toa. Tão linda que magoa, essa canção que soa. Nossa pele se empresta na dança da nossa festa. Aline Frasán, grande voz do noso mundo, que lembremos está esta mesma noite dentro dun pouquiño ás 9:30 na Casa das Crechas en Santiago de Compostela para seguir conmemorando, como nos contaba a nosa convidada da semana pasada, Rocío, os 30 anos desta verdadeira institución da música galega. Nós estamos un poquinho lonxe para poder chegar porque as carreteras están tamén como están, pero como estamos emitindo por internet para todo o mundo, para todo o globo terráqueo, se alguén nos escoita desde a zona de Compostela, olla da tempo a chegar, recomendadísimo este concerto desta grandísima voz do noso mundo. Adiante Marco, adiante Edilson. Moitas grazas Matías. Ben, pois, mentres ouvíamos a música de Aline Frasán, aproximábase o final. E para o final reservamos a música de Ataque Escampe. Ataque Escampe, un grupo de pop formado en 2001 en Santiago de Compostela. Gabriel, contanos, están con algunha cousiña preparando? Encantan os Ataque Escampe, que ademais acompañaronme desde que comecei a carreira. As súas letras parece que acompañan a miña vida, e nestes momentos están a presentar o seu novo disco Primeiros Bicos. Mañá van estar en Ourense con Olla Tolá no Café Cultural ás 11 da noite. Recoméndovos escoitalos. E Marco, eu penso que serían uns excelentes convidados para este programa. Pois a ver se temos a sorte e podemos entrevistalos. Adiante entón coa música.
Esas voces que din que non te cruces son che dos señores que viven atrás das luces. Imputo caso aos tipos eses, imos de armar a festa que te mereces. Xa me coñeces a min, son como un gremio. Beber despois das 12 será a nosa fin. O feeling que che dá tomar es un Burger King, que nunca che darán os cartos do maletín. Vasme enredando xa, vasme pillando xa, que che marchou a gana de mexar. Se ti tes pánico escénico, un ollo clínico médico, un teste cínico técnico, que podes esperar da que fose científico, máxico, esotérico de México, que quixera é facerse bailar. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é per ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Está fervendo a rúa de San Pedro, está fervendo a rúa de San Pedro. Primeiro empeza pola cabeza, deixa que te seduza o ritmo que es boa traza. Logo un brazo meténdolle actitude, sen agresividade, pero o corpo que sude. Pecha os ollos e sínteme cantando, rebótache no peito go baixo que está bourando. Toda puta semana traballando, se faltan enerxías, hai que comelo caldo. E estas músicas son anfetaminas, fan réplica do que imaginas. Agora es unha apisonadora, esmagando o mundo en pouco menos de media hora. Xa dixo Armando, en cada esquina hai un señor observando. Date tranquila que xa estamos cantando, tripulación despegando. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Com a Festa Malandrómica marchamos. Muitíssimas graças por ter nos acompanhado nesta hora. Marcamos encontro para a próxima semana. Recorden, o venres ás 7 da tarde. Beixiños, chao. Non me come, teño medo dela e ela non me come. Noite en Compostela, vexo aquela luz ala e non podo tocala. Imos atrás dela, a merda que máis mola arde a cacharela. Mañá non hai escola, quédateme morena. Superheroína, fina, elegante, arde a pila. Cos teus poderes mutantes, morren estudantes, pipotes de barrantes, non son contrincantes, transfórmate. Podemos facer que rebente o recinto, crear un laberinto con ríos de viño tinto. Sinto poñerme tonto cando a monto tou a monte. Quero hipnotizarte con baixo a contratempo. Subas calcetins e pon os ollos de Terminator. Buscalle o xeito, cambialle o aceite, fai un desperfecto como café con leite. Dites máis forza que Bronson, dites estilo incluso chorando un bolso. A realidade é falsa, queimas mentiras na túa balsa. De sol a sol en sin salsa. Hoxe é a noite na que todas tolean como se menea, como se menea. Hoxe é a noite na que todos tolean como se menea, como se menea. Uns van de MD, outros do que lle vean. A que menos leva unha boa prea. Se te vexo no medio do bochinche e cantar ata que o fol deshinche. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Radio Burela, 107.7 FM.